Señoras y señores, bienvenidos a Nosso Fútbol. A continuación, las entrevistas. Ofrece ellas a Vega de Montero, no Porriño, Rúa Pinar 13, un lugar que hay que visitarlo. Tes que velo. Esto, presidente do San Adrián, que hoxe me imagino que está pensando tamén no peto, ¿no? Porque dícese que vai chegar un desembarco, aunque veñan a pé de Bahía, que é aquí preto desta outra localidade de San Adrián. A ver, como mira este partido? Bueno, miramos un partido difícil, se están xogando pois o ascenso, queren celebrarlo da mellor maneira, ganando, lógicamente. Nos estamos metidos en outra situación distinta, despois dun comezo de liga excepcional como tuvemos, porque tiñamos equipo completo, lógicamente, e, bueno, estuvemos aí primeiros, segundos, terceiros, en toda prácticamente a primeira volta, despois de ter lesións, porque temos un equipo corto de plantilla, económicamente o equipo tampouco non é un equipo que este sobrado, é moi limitado, lógicamente, e, bueno, agora este mismo pues, estamos jugándonos un pouco a tranquilidade. Nos ganando, se un partido máis, estaríamos fora aí dos puestos de descenso, e, bueno, pues, estamos a ver se sale a cousa ben, os chavales están ilusionados, e esperemos que salga un bo partido, que o Bahía teña que celebrar o ascenso pois, no seu propio campo, que é como nos gustaría a nos tamén. O adestrador do Porriño Industrial me decía antes de vir para aquí, que estive esta mañan volvendo un partido de fútbol, que hoxe o Bahía non gaña aquí. Dice que este campo é super difícil. Non só el, é un campo atípico, é un campo onde é difícil gañar. Que ten este campo para ser tan difícil xogar o equipo contrario? Bueno, vamos a... Ademais de ser de terra, do... Claro, a ver, eu creo que hai un dito que dun xogador ilustre como foi Johan Cruyff, non? Que dicía que un bo xogador que xogaba hasta con unha pedra. E isto é un traslado ao campo, un equipo bo o se gana en calquer sitio. Non sé que pasa, nos entrenamos, xogamos, prácticamente neste campo os tres días da semana, e bueno, que é difícil, porque é de dimensións máis cortas. Este campo é máis grande que o do Tomayo, por exemplo, en dimensións. Pasa que engana. Que pasa? Engaña moito. Claro. Ahora mira os campos todos de césped artificial. Como está tan achegada a grada de enfronte. A grada está encima, e bueno, aparente a... Pero dimensións é un campo que ten 99 entre líneas de largo e ten 54 metros de ancho, que é donde quizás é donde... É reglamentario para categoría, ¿no? Sí, para categoría é reglamentario. Estamos esperando, queremos que a partir de hora de maio a Diputación aprobou unhas subvencións para o campo para poñerlle dotalo de cepa artificial. Estamos en convenio co Concello tamén. Pensamos que se as cousas siguen como hasta ahora, e a próxima temporada o San Adrián contará tamén con campo de cepa artificial, e a ver se aí non hai disculpas tampouco. Vamos a ver, non é fácil buscar outra ubicación, ¿no? Están vostedes no pegados á autopista que vai claro, a Pontevedra claro. E ao mar. Claro. Até non é fácil, non hai sitio aquí, baldío, así, algún monto alto cerca que pode ter as dimensións idóneas para trasladar o campo. Claro, había algún sitio, pero había que sacarlo do centro de aquí, para a xente sería, dado que é un pueblo de poucos habitantes, entonces sería bastante complicado para o... Para o taquillaje, por exemplo. Pero, presi, ten que estar comigo que tamén non é fácil por aparcamento, non? No. Hoxe en día búscanse as comodidades, claro, claro. Este campo non ten as comodidades idóneas, non? Casi que non hai aparcamento, sí. Ora, cando chego tú, ten que quedar abaixo, claro. Logo, para entrar aquí arriba, hai que casi dar a volta adiante e voltar para atrás, porque se veñen os de tráfico, temos a liada xa. As normas urbanísticas e os cambios que fixeron na carretera comarcal sí. Perjudicou un pouco, pero bueno, agora deixaron achicado o pobo, claro. O convenio que temos agora, o campo, quedou como a zona do campo, quedou como uso único exclusivo deportivo, e a zona para nós é inmellorable, se van a, lógicamente, cambiar a situación da carretera, se vai a cambiar tamén o acceso ao campo, unha vez que empecen as obras no campo, entonces creo que se vai a mellorar en conxunto todo. Vostede quere cambiar a terra por césped artificial? Creo, porque nós somos un equipo que podemos pagar os xogadores e xa nos costa moito fichar a xente para xogar un campo de erva, entonces, lógicamente... Para que o xogador non quere xogar na terra. Un campo de terra son máis reacios, lógicamente. Entonces, nos costa moito e agradecemos un montón a plantilla e aos xogadores que veñen de Cangas, de Moaña, de todos a xogar aquí, e ahora mismo, bueno, confiamos en que
que o próximo ano con Césped, pues entonces que nos coste moito menos. Bueno, para rematarse, ¿cantos socios ten a día de hoxe, que estamos a 7 de abril de 2013, bueno, pues, o San Adrián? Sí, ahora mismo San Adrián ten 420 socios. Pode estar vostede satisfeito de sí, que eu sí. Levo entrevistado a un montón de presidentes e algún me falan no, hasta de 100 e pico no, cando queren ascender a terceira. No, este é un pueblo moi involucrado e... Sabes o que é unido, con sí, problemas sí, con deporte, con fútbol. E de feito, o exemplo que vos vou dar agora é que cando foi para o campo, como todo mundo sabe, pertenecía ao clero e, bueno, entre a gestión... Sí, ao cura, ao cura. Ao cura. Entonces, entre as gestións da directiva que conseguiu uns cartos para comprar o terreno xogo, o clero, despois fixo falta máis cartos para comprar os terrenos adyacentes, se fixo unha movilización polo pueblo, socio, os directivos e algúns socios máis, os cales desde aquí, pois, quero agradecer enormemente a súa labor, e o pueblo conseguiu cerca de 20.000 euros aportar para seguir comprando esos terrenos que facían falta. Por iso digo que o pueblo está moi involucrado con este equipo, sabe que o que hai no pueblo, non hai outra cousa máis, e os amigos aquí o demostraremos hoxe que realmente é así o que digo. Veña, moitas gracias e sorte. Gracias a vostedes, hasta a próxima.